Trátase do comezo dunha obra do finlandés Mika Waltari, nado en Helsinki en 1908 e morto na mesma cidade en 1979. Formou parte do grupo Tulenkatajak ou Portadores do Lume. A obra titúlase Sinuhe Egyptilainen, é dicir, Sinuhe o Exipcio, escrita en 1945. Eu, Sinuhe, fillo de Senmut e da súa esposa Kipa, escribín este libro, non para cantar as louvanzas dos deuses dos país de Kemi, porque estou farto deles, tampouco para louvar aos faraóns, porque estou canso dos seus actos. Escribo nada máis que para min, non para exaltar aos deuses, non para os reis, nin por medo do porvir ou por esperanza, porque durante a miña vida sufrín tantas probas e perdas que o infundado temor non pode atormentarme e estou canso da esperanza na inmortalidade, co tamén estou dos deuses e dos reis. É, pois, nada máis que para min, para quen escribo, e sobre este punto creo diferenciarme de todos os escritores pasados ou futuros. Porque todo o que se escribiu ata hoxe foino para os deuses ou para os homes, e sitúo entón os faraóns tamén entre os homes, porque son os nosos semellantes no odio e no temor, no padecemento e nas decepcións. Non se distinguen en nada de nós, aínda que se sitúen 1000 veces entre os deuses. Non son máis que homes como os demais. Teñen o poder de satisfacer a súa senreira ou de fuxir do seu medo, mas este poder non os salva do sufrimento nin das decepcións. E canto foi escrito foino por orden dos reis, para celebrar aos deuses ou para inducir con engano os homes a creer no que eles consideran que acontecera, ou ben para pensar que todo sucedeu de xeito diferente á verdade. Neste sentido, afirmo que dende o pasado máis remoto ata os nosos días, todo canto se escribiu foino para os deuses e para os homes. Todo volve a comenzar, e nada novo hai baixo o sol. O home non cambia, aínda que muden os seus costumes e a súa fala. Os seres humanos voan arredor da mentira como as moscas arredor dun panal de mel, e as palabras do narrador embalsaman como incenso porque rexeita manifestar a verdade.